Programa ofrecido por... Marta adquiere su nuevo coche en concesionario por 17.000 euros. Fin de la historia. Marta adquiere su nuevo coche en Marcos Landín por 7.500 euros. Decide salir a estrenarlo. Por el camino, recoge a un joven empresario en busca de socios capitalistas. Ve una oportunidad e invierte. Marta escribe su propia historia porque adquirió un coche al mejor precio y con todas las garantías de Marcos Landín, para que comprar un coche sea siempre el comienzo de la historia. En Perfil Chrome dispomos dun amplo stock de pratos de ducha, mobles, griferías e accesorios para crear o teu baño. Modelos modernos, mamparas en perfil e pratos baixos para máis comodidade. Fabricamos a medida e garantimos repostos para todos os produtos. Se queres cambiar a bañeira ou reformar o teu baño, consúltanos. Perfil Chrome, Grupo Distribunosa, todo o que necesitas pro teu baño. Pois antes de comezar a grabación do programa xa o falábamos co noso compañeiro, que esta é unha festa moi arraigada no calendario gastronómico galego e que este ano cumpren 50 edicións, nada máis e nada menos, chegan as súas bodas de ouro. Estamos na gran festa do Carneiro Espeto de Moraña, señoras e señores. O menú moi completo e, por suposto, inclúe o carneiro. Están sintonizando a 7 Canal Rías Baixas, que ninguén se mova. Arranca aquí e agora o de Festa en Festa. Que pasen moi ben o Carneiro Espeto! Viva! Viva o Espeto! Viva a festa do Carneiro Espeto! De festa en festa! Llegó el momento de decirlo muy fuerte. Te quiero, hoyo, otro hoyo. No me digas que levantar. No hay como el calor del amor de Bogotá. Un dos artistas que vai a sorprender seguramente ao público que vai a chegarse hoxe ata Moraña é Dani Barreiro. Ele é carrilexo de Vilagarcía, non é así, Dani? Efectivamente, de Carril, a terra das ameixas. A terra das ameixas, é da boa xente. É da boa xente tamén, non? Sí, é da boa xente, sí. Nos, a ver, Dani Barreiro en Frenso, que facemos, o sea, son eu con uns amigos que estamos no escenario, uns músicos, compartimos a música, non vimos aquí a que nos escoiten, o sea, os temas que facemos son coñecidos, o obxectivo de todo o 99,9% das veces que actuamos o conseguimos que compartir a música. Temos temas en castelán, en galego, coñecidos, pero que a xente canta. Aquí neste escenario é moi complicado sacar a xente a cantar, porque normalmente sale xente a cantar con nós, hai convidados e se improvisa un pouquiño, pero bueno, aquí o obxectivo é que compartir, que cante, que coree todo o mundo as cancións que nos cantamos. Pois quedamos con Dani Barreiro en Friends e esperemos disfrutar do seu concerto nesta Festa do Carneiro. Moitas gracias, Dani. Gracias a vos. Gracias a vos. Bendicindo. Se repite, as estrofas, é moi fácil, non hai disculpa para non repetir, vai. O sacristante coimbra, aquella tiene diabloras. O sacristante coimbra, aquella tiene diabloras. O llamo pano aceite, deixaba os santos as curas. O llamo pano aceite, deixaba os santos panos. Onde va? Bueno,
pois continuamos entrevistando os grupos que pasan por esta festa polo Carneiro Espeto. Estamos agora con alguén que seguramente vos xa vichedes máis de algunha vez, Efecto Pasillo. Que tal? Moi boa noite, Iván. Buenas noches, ¿cómo estamos? Como fochedes recibidos aquí en Moraña? Pues como siempre por estas tierras preciosas, con mucho cariño, con mucha simpatía y con mucho amor, sí. Nos estamos siempre encantados de volver por aquí. Bueno, presentando esta noche también una canción que se va a incluir en el próximo disco que vais a sacar. ¿Qué es lo que esperamos de ella, Iván? ¿De la nueva canción? Bueno, es una canción que vuelve otra vez a recuperar como los sonidos quizás más representativos de Efecto Pasillo, ¿no? Con un toque funky además en el estribillo que nos da mucha vidilla, no sé, una canción con mucho buen rollo y que suena muy bien. Tenemos muchas ganas, además la vamos a tocar esta noche aquí por primera vez, en directo. A tope ya para el concierto, ¿no? Ya estamos ya calentando. Pues nosotros también desexando ver a este grupo Efecto Pasillo que hoxe actúa na festa do Carneiro Espeto na súa 50 edición. Con eles quedamos e imos a velos entón. Nunca me había topado en la vida con alguien como tú, con la boteca, la mar gigante, bonita de avestruz, las orejas de elefante, apañante con bambú, de lo más extravagante, tú me miras el nunca me había enamorado de una mujer así, alta como una jirafa y nariz de colibrí. Esa piel es Santa Blanca, tu sonrisa tan de mí, tu exquisita exuberancia me volvió loquito, que me gusta como eres, que te quiero así sin más, desespero si no vuelves, tú eres mi felicidad. Cuando tú apareces, se enfurecen las estrellas porque quieren ser tan bellas como tú, ninguna. Tierra ni en la luna, solo tú, mi fortuna. Que no me canso de admirarte, mariposa del Perú. Donde casi por delante no te dedicaré. Mira, estades con roupa de todos os días. Todos os días. Non vos vexo a camiseta das peñas. Ai, xa. Aquí non podedes estar vos. Porque non somos de Moraña. Ai, non sodes de aquí. Pero somos de Cunti. Ai, eu de Caldas. Sodes estranxeiras logo. Somos estranxeiras. Sí, vindes de fora. Sí, pero vimos a celebralo porque é increíble, Ai, sí. Home. Gustamos o Carneiro Espeto. Sí. Vivímoslo moito, Todos os anos. Ainda que non sexamos de aquí, vivímoslo moito. Vienes todos os anos. Todos os anos. Vivimos con un grupo de amigos, xuntámonos todos. Ademais, moitos deles son de Moraña. E pasámoslo moi ben, a disfrutar, home. Pois veña, mandade un saludo aí a xente que nos está vendo. Chao, abuela. Estánme comentando que son de donde? Daqui de Portas. De Portas. De Portas. Dos arredores, non? Dos arredores. Exactamente. Pero vimos a festa. A festa. Exactamente. Se fora para traballar non miñades, non? No. Levamos traballando toda a tarde. Viñamos a tocar. Ai, lobos de que vindes? Na Peña Espetados. Ai, na Peña Espetados. A ver, contádeme, porque claro, estánme dicindo que as Peñas Espetados reúne a unhas 200 persoas. Exactamente, están esparcidas por aí por adiante. E que facedes durante a tarde? A tarde tocamos e paseamos o santo espetado aquí pola parroquia. E de que se trata ese santo espetado? Pois ese de leválo da casa de fita á casa de outra casa. Da veciña. Da veciña. Exactamente, paseando, tocando detrás, así con música e con festa, levar a festa polo pueblo. Está parecendo o concerto, a ver, o concerto. Está moi ben, non pasado, non pasado. Mira a xente que hai. Está mellor a Peña Espetados, non? Sí, sin duda. Pero o concerto Efecto Pasillo tamén. Está moi ben. Pasadio moi ben, vale? E a disfrutar da festa, gracias. A ti.
Gustache efecto pasillo? Sí, gústame. Xa o viras algunha vez ou non? No, é a primeira vez. É a primeira vez? E que che está parecendo? A ver, dime. Ben, moi ben, moi ben. A ver, que che gusta máis? Os cantantes, a música, que che está gustando? Bueno, un pouco de todo, hai que velo todo. Unha fusión de todo, non? Sí. Só desde aquí de Moraña? Non, de Caldas. De Caldas? De Caldas e da Estrada. Faltamos a camiseta da Peña. No, non vimos ca Peña, vimos as dúas xuntas. As dúas solo, non? Sí. A amiga non quere saber nada, non? Bueno, que No. se veña, que se veña. Que se veña. Que se veña. Ela que se dedique tamén a bailar, non é a pasado. Por suposto, hai que bailar. E tamén de Caldas? Non, cerca da Estrada. Cantos anos na Peña? 8 anos. 8 anos. E que lle pasa a esta festa? Que ten esta festa que non teñen outras? Hombre, é unha festa que ten todo tipo de actividades para xente máis nova, xente máis maior, concertos e gastronomía, sobre todo o carneiro é o mellor que hai. Somos moi dados da festa. Se os chamaras para traballar non viñan, Bueno, nalgúnha leira habían de estar non? A ver, a xente da Estrada, por que ven aquí a Festa Moraña? Mola en plan que traian así a xente nova e tal, solo orquestas, concertos, tal. Pero que ten esta festa que non teñan outras, contame. Bueno, a ver, o concerto de hoxe, este grupo Efecto Pasillo, pois a verdade está bastante ben. Gustache efecto pasillo ou non? A ver, só non sei dúas cancións, pero sí. A ver este rapaz por aquí, que tal? Moi boa. Ben, aquí tamén na Estrada. Eu son daqui, de Moraña. Donde está a túa casa? Cerca ou non? Vai para arriba. Vasme a invitar mañán a tomar o carneiro? Invito todo que sea, Sí. os viños o que sea. Pero mira, somos dous. Os dous. Os dous. É pulpo, Sí. todo, é carneiro, aspecto, logo. Quen o vai a facer? Quen o van a facer ti? Fano aquí na Carballera fano. Se o vas a facer ti, Home. fíome, Fajo eu. Se o fai outro non. Pero tendes que pagar unha volta duns cubatas, Ah. Está unha festaza, con esta música, con todo. Se o dio o veciño, hai que vir. Hai que vir. Sabe que me estoy enamorando, quieres que me está matando. Vale, sabe que me está enloqueciendo, por gusto vivo sufriendo, porque solo se busco un cuerpo. Niña, sabe que me estoy enamorando, quieres que me está matando. Vale, sabe que me está enloqueciendo. Ela leva a camiseta, ti non a levas? Porque eu son deportes. Porque quieres despetados, non? Aseguroche que non conoces nin a mitad da xente despetados. Apostamos. No conozco a casi nadie, No. solo a mis primos y a mi tío y a nadie más. Sabío eso, sabío eso. Estáme dicindo que veñen de dónde? De Salamanca. De Salamanca. Sí. Esto en Salamanca no lo hay, ¿no? Bueno, ahí. Más o menos. Más o menos. ¿Pichedes alguna vez a Efecto Pasillo? Nunca. Nunca. ¿Qué tal os estáis pasando en Moraña? Muy bien. Sí. Genial. A ver, contame, ¿qué tal la fiesta? Es la primera vez que vengo y estupendo. A repetir. Hay pocas estrellas en el cielo, suban esas estrellas arriba, sí. Qué suerte. E ti ahora arrimaste o... Sí. Pero por qué? Por la rapaza? Porque é justón, é verdade. Ai, justo, sí. E conocía la de antes ou...? No, ela non. No. O resto sí, ela non. Sí. O sea, estamos asistindo a que a unha primeira cita ou A como é? primeira. Ti como te chamas? Eu Víctor. Ti? Eu María. María, Víctor, dade vos os bicos, por favor. Hola, ¿qué tal?
A primeira cita estamos la vivindo no Carneiro Espeto de Moraña, que agora vemos que eso está a tope de xente. A tope. Todos os anos igual. Pero mire, digo unha cousa, recolleredes porque mañán temos que comer aquí. Mañán si eu? Sí. Chego aquí. Hai que recoller, mañán por supuesto. temos que tomar aquí o carneiro. Por supuesto, se estamos Sí, aquí... Hai que ser limpios. Hai que ser limpio sempre, non? Si non, mañán, os vellos... Os vellos e os non tan vellos, Tamén. Ti de onde eres? Eu de aquí, de Caldes de Reis. E ti? Campo Lameiro. E ti de Campo Lameiro. Aquí ao lado. Bueno, pois quedamos con vos entón aquí, non? Hombre. Invitaredes a algo, supoño. Por supuesto. Que o pasedes moi ben, rapaces. Graciñas. Como estamos pasando no Carneiro? Bien, muy bien. Sí. Bueno, estamos no Carneiro, pero non hai Carneiro. Mañán. Eso é mañán. Mañán. Está ali falando cunha mesa, vos tamén recollederedes o... Ten que quedar isto limpiño, para mañán. Sí, mañán xa recollimos. Contemos un poquinho, a xente de Moraña, por que lle atrae tanto esta festa do Carneiro Espeto? Por que se vive con tanta intensidade? Bueno, eu creo que tamén unha, porque é así a máis grande que hai aquí en Moraña, porque é unha festa grande, así a primeira que hai no Bran, de por aquí. Bueno, eso. Moi ben, pois quedamos con esta xente de Moraña, que o pasedes moi ben, vale? Muchas gracias. Graciñas, graciñas. Se enfurecen las estrellas porque quieren ser tan bellas como tú, ninguna en la tierra. A ver, ti viñeches a Xunta Miña a dicirme o que? Que é unha despedida de solteiros. É verdade ou non? Sí, é verdade. Sí. Pero tendes aquí unha despedida ao grande, Sí, a todo meter, mira, Sí. desde bebidas, de todo. O sea, que podemos tomar nota. A seguinte despedida que temos nós vai a ser aquí en Moraña, no Aquí Carneiro. en Moraña, no Carneiro Espeto, a mellor festa que hai de Moraña. Bueno, pois só nos queda dicir que teñades unha boa despedida de solteiro e feliz festa do Carneiro. Igualmente. Bueno, pois imos a facer unha cousa, imos a deixar que as peñas descansen, que sigan disfrutando dos concertos que hoxe estánse a celebrar aquí na Carballera de Santa Lucía e despois da publicidade xa nos metemos de cheo na gran festa do Carneiro Espeto que este ano cumpre 50 edicións. Organiza Concello de Moraña. Teñen un mérito de verdad, mira, que a caloriña que vai hoxe, está xo o lume, temos a leña, temos os carneiros, claro, aínda non están tostadiños, aínda estamos comezando, señoras e señores, esta segunda parte do programa onde imos a degustar o prato estrela da festa que é o Carneiro Espeto, e ten un cheiro que de verdad impresiona. Temos moito que contarlles. Queden connosco, seguimos no de Festa en Festa dende Moraña. Bueno, confesarei que non teño moita idea
de como se fai aquí o carneiro en Moraña. E mira que xa levan edicións, 50, pero temos aquí a toda unha institución da festa que ele é Suso García. Que tal? Moi boa, Suso. Buenos días. E como vamos? Con caloriña hoxe, non? Sudando un pouquiño. Bueno, é o que teñen este tipo de festas, non? De facer así o carneiro con este a brasa. Non temos que ir á playa, sudamos aquí e nada máis. Como se prepara o carneiro para que sexa todo un éxito en Moraña? Cóntame. Pois dedicarlle 7 horas aí a asar, que a calidade do carneiro sea moi boa, que arniño novo, gordiño, unha boa leña e un bo día como está hoxe. Dende que hora levades facendo? Pegamos lume ás 6:30 ou así. Ás 6 da mañán. Sí. Bueno, e colócase nunha especie de, como se chama iso? Un crucifijo. Un crucifijo? Sí, crucifijo. Clávase no chan, non? Facemos un buratiño, clavamos no chan, unha vez que están as mans de adiante pasadas, damoslle a volta, pasámoslle os zancos. E despois, bueno, ahora vemos as mesas así un pouquiño baleiras, pero isto a reventar, bueno, Suso. Xa veredes ás 3 da tarde. Como está isto, non? E non digamos ás 5, todos ás 5, fartos sí. E un pouco canleados e... E gusta xa ti o carneiro? Moitísimo, sí. Pero hoxe non. Hoxe non é o día de tomalo, non? Hoxe para mí non, hoxe xa fume bastante, calor e nada máis. Pois nos esperamos probalo, Suso, para eso vimos tamén. Sin problema ningún. Luisa, ti levas os 50 anos ou non? Casi. Casi, cantos? Casi. Moitos, porque eu neste momento se vou botar a conta, pero sí que os levo. Sí. Pero mira, Luisa... É que non che quería dicir a edad. No, non me digas. Xa me preguntas. Pero iba a dicir, isto antes non era así, No. As mesas ali xa está caldas, Sí, antes había moito menos, sí. E antes desto tamén xa se fixo doutra maneira, cando se facían nas casas e eso, esta hora... Pero canta xintiña colla aquí, Luisa? Oi, moita. Colle moita xente, Sí, é moito carneiro que ten que facerse hoxe. Canto máis ou menos calcula vostede que hai? De carneiros, aquí para mesas palotes, 145. 144, 145. Sí, señor. Ti probaralo, Luisa, ou... Eu vou sentar con eles, sí. O sea, aquí estás traballando agora, pero depois sentaste e a disfrutar da festa. Eu collo despois ao terminar con todo, collo o meu carneiriño, collo os meus chicos, para a miña casa ali fresquiño no meu baixo, a comer carneiro. Que fame temos, que fame que temos. Imos todos. Imos alá. Pois vindevos que se sabedes que comigo con nós non hai problema. Ningún. Imos alando, Luisa. Ides alás. Clavo ben, Breixo. Ti que quede ben clavadiño, Para que non caia, non? Para que non caia. Que senón despois a xente xa empeza a protestar e non pode ser. Pois queda a terra e non sabe ben. Nada. Ti levas moitos aniños aquí facendo Xa levo moito, sí. Sí. Xa levo desde que tiña 8 anos. Dende os 8 anos? Teño 20 anos. Pero entón xa eres ti aquí un experto en facer isto? Casi. Cantos sodes hoxe aquí? Cantos compañeiros? Podemos ser 12 por aí. 12 compañeiros. 11 ou 12. Que para 100 e pico carneiros... 100 e pico non, 200 e pico. 200 e pico? 207 hai. Mi madriña. Sí. Son unha barbaridade, Son moitos, Son moitos carneiros. Ti eres daqui de Moraña? Son daqui, sí, de Paraños. De Paraña. E onte houve moita festa aquí, ti que? Eu onte non pude vir á festa, senón hoxe non habría que... Hubo que descansar, non? Hubo que descansar para collela... O viernes viñamos á festa, pero onte nada, onte hubo que descansar. Pela, hoxe aquí. Hoxe fai moito calor. A verdade, ao lado do lume, entre o sol e o calor, todo non se va. Hai que vir, non? Aquí a Moraña hai que vir. Obligatoriamente. Isto como é? Obligatoriamente. Hai que marcalo en vermello no calendario para... Apuntar sempre o último domingo de xullo para vir aquí. Aquí non se pode faltar, Aquí é imposible faltar. Isto é que se non ves ao carneiro aspecto, falta algo durante o ano. Entón tens que vir. Non queda máis remedio. Se non ves aquí non conoces festa boa. Non, a verdade que non. Mira que ven xente de toda Galicia, É de Asturias. De Asturias tamén? Ven hai 5 meses de Asturias. Mira, estos de Moraña, internacionales, xa empeza a ser isto. Totalmente internacional. Sí, señor. Totalmente internacional. Temos que pedir aquí unha declaración de interese turístico, polo menos nacional, ou que? Polo menos, a verdade que sí. Merecemos, non?
hoxe Moraña é o ano que máis número de carneiros temos e isto vai ser un éxito impresionante. Vai haber un montón de xente, tanta que non nos vai a caber aquí dentro do recinto. O ano que veña non vamos a poder meter moitos máis porque xa estamos no tope, pero desde logo emplazamos a todo o mundo que veña aquí, que quede moi contento e, por supuesto, po ano que volvan. A ver, Ramón, atrévome, non me atrevo, eu diría que non, non son eu nada experto nesto de mover a leña no carneiro espeto. Eso mellor que o fagan os profesionales, sí señor, que eles sí que valen. Nos agora imos xa directamente ao xantar e a recibir as autoridades, que hoxe veñen tamén a probar o carneiro. Mira que a festa nos gusta, Sí, a verdade que estamos en todas. Estamos en todas, non perdemos unha. Hoxe no espeto toca, non? Hoxe toca aquí en Moraña no espeto. Sí. Ano tras ano aquí estamos dando caña que está unha festaza. Sodes os de sempre, non? Polo que veixo. Sí, desde hai cuantos anos, sí, os de sempre, sí. E como vos tratan a ver aquí en Moraña? Moi ben, isto é unha maravilla. Esta festa é unha pasada, moitísima xente, o público entregado, dá gusto tocar así. Hai xente de fora, a ver. De todo o que queiran, todo temiñas modernos, cumbias, merengues, pasodobles, o que queiran bailar. Aquí estamos po que les queiran. E temos todo o día, claro, hoxe. Ni máis ni menos. Hasta as 10 da noite que arranque a festa xa. Temos tempo e tempo aquí a desfacernos. Hasta 10 da noite ides a estar aquí. Estaremos aquí. E como ides a acabar? Bueno, con ganas sempre. Acabarase, non? Sí, que é importante. Siempre. E pois ainda tomamos algo na festa, ou pensas que marchamos? Non vai a ser todo tocar, nin traballar. Hai que comer e hai que beber tamén. Exactamente. Alejandros encerellados que veñen dende Campo Lameiro, quedamos con eles. De aquí de Moraña. Somos as que fixemos o stand da exposición. Sempre foi unha festa moi que participa todo o mundo. Eu que son daqui todos os anos, desde o principio ao final. Bailaremos hasta as tantas na Carballeira, hasta que se vaya a orquesta. Pues autoridades que tampouco se queren perder esta festa do Carneiro Espeto, que como estamos dicindo durante todo o programa chega a súa 50 edición. A alcaldesa, quen iba a decir, 50 anos xa. Sí, a verdade é que sí, bueno, eu fai 50 anos non a vivín, pero bueno, hoxe estou aquí. E a verdade pois que é unha trayectoria desta festa moi importante, como dicíamos ahora na presentación ali da exposición fotográfica, pois esas grandes personas que confiaron nesta festa, que lle deron ese empuje para arriba a esta festa, e hoxe todos os que estamos aquí pois podemos vivir este 50 aniversario. Acompáñanos tamén Ana Pastor e Alfonso Rueda. Que ten esta festa, señor Rueda, que non teñan outras da nosa comunidade? Pois había que preguntarlo a tanta xente que cada ano fai que se bate un récord. Este ano é o ano que máis carneiros se van asar, xa apareció outros anos, un número imposible de superar e se volve a superar. Por lo tanto, o que ten é que eu creo que está moi ben organizada, que está máis nun día no que apetece festa, pois aproveitando que fai bo tempo, isto tamén é importante, eso, todo co carneiro está moi bo e isto funciona de boca a boca e, polo tanto, hai 50 anos empezaron un grupo de amigos nada máis e agora temos esta multitude, eso quere decir, entre outras moitas cousas, pero sobre todo que as cousas se fan moi ben. Señora Pastor, falaba vostede de moita calor hoxe aquí en Moraña,
Bueno, sí, yo primero de todo agradecer a todos los vecinos y a la alcaldesa la invitación para compartir esta fiesta que cumple 50 años y animar a todos los que no han venido que vengan porque además de buena temperatura hay la mejor gastronomía y además los vecinos con mucho cariño siempre y apoyando esta gran tradición. Bueno, pois quedamos aquí con eles porque, por suposto, nós non íamos a marchar sen probar o carneiro espeto de Moraña. Pero parece que estamos entrando nun área grande comercial, parece que imos a rebaixa. Sí, vamos a rebaixa. Dios mío, que cantidad de xente. Ve, circule, que atravesamos, circule. De Moaña. De Moaña veñe. Moaña. Sí, a tomar o carneiro. Moaña é da República Dominicana tamén veñe. Quen ven da República Dominicana? Yo, de Punta Cana. Ostras. Sí, muy bien. Todos os anos. De vacacións aquí? Sí. E ven todos os anos o Todos carneiro? os anos. Un mes. E non o perde, Nunca. Mira ahora que venimos a Moraña, pasarla muy bien, a beber, comer bueno, buen vinito. Hai que exportar esta festa alá, a República Dominicana. Me van todo para allá. Sí, ¿no? Reserva por si non chega. Entonces aquí hai que prevenir porque somos moi comedorciños. Hombre, aquí ti sabes que o gallego tocando a comer non perdona nada. Hombre, típico de Galicia, cacheliños. Oi, unha torteira de cacheliños porque a reserva. Aunque vaya todo para a barriga, pero isto se perdónase todo. Cabrito aspecto, temos rosca, temos de todo. Aquí hai de todo, hai rosca, hai membrillo, hai espeto, empanada, xurelos, bacalao, hai de todo. Que lle gusta máis a empanada ou viño? A min gustame un pouco de todo. Pero hai que facer un oquiño tamén para o carneiro, non? Por suposto que sí, ese é o prato principal. Estános dicindo que xa está a puntiño casi rematando e xa sale a hora, Xa sale a hora. Sen prisa, non? Sin prisa ninguna, que Temos temos toda a toda a tarde. Claro que sí. Para pasalo ben. Pois sí, señor. Vale. Veño comer se me dan. Se non me dan, non como. No, de momento xa estou comendo, pero bueno, eu estou esperando polo dos cornos a ver se sale xeitoso, aunque haxe que ir buscalo. A ver, se ven solo mellor. A nor gustados que estea así medio vivo. É vostede a portuguesa? Sí. Probou algunha vez o carneiro espeto ou non? Non. É a primeira vez entón que Que está vou aquí? a probarlo, porque Sí. ainda non o provei. E quen lle dixo? Quen lle dixo de vir aquí a esta amigos, festa? uns amigos. Uns amigos, sí. Sí. E de momento cal é a impresión? Boa, non? Moi boa. En Portugal non... Non, en Portugal... O bacalao... Sí, Sí, pero o carneiro hai que vir a probalo aquí. En Portugal temos a foda. Vale. É cordeiro igual, mas de outra maneira. Ah, vale. Pesa moito ou non pesa? Esto non pesa nada. Non pesa nada? Nada.
Esto está para comerlo ya. Para comer. Hombre, Directo, ¿no? Directamente. Cantos sodes a comelo? 40. Pero esto da para 40 personas. Claro, esto da para 20, pero hay otra ahí. ¡Ay, hay otra! ¡Ay, sale xa o segundo! Vale, ¡Hombre, vale, claro! Vale. ¿Quién empieza? ¿Quién empieza a cortar? Empezas ti? Isidro. Muslo para min. Pero xa está para empezar, non é? Hombre, claro. Xa iban sendo horas, de comer. Está cojonudo. Xa tiñamos un poquinho de fame. Tiña un poquinho de fame, tiña. Madre mía, vaya carneiro, Ten boa pinta, Ten boa a verdad pinta, que sí. verdad. Sí. Bueno, pois veña, imos a traballar un pouquiño, veña. Veña, temos os dentes afiados. Xa te... Morto está, ahora imos a rematalo. Ahora imos a rematalo, veña. É o mellor carneiro que hai aquí. É o mellor? É o mellor que hai aquí, é logo. Ti eres experto xa en cortar ou é o primeiro aniño que En ves? comer a máis en cortar é máis anos. O importante, son as dúas cousas Son importantes, as dúas non? cousas que teño. Hai que darlle comer a toda a mesa, non é? Hombre, claro, mira canto estamos aquí. E hai que cortalo ben tamén para facer un bo reparto. Pero xa estamos preparados, porque ves? Mi madriña, Esto vai baixar aquí. Isto non é para cortar un carneiro, é para ir, Dios Hai que vir mío. preparados. Hai que vir porque, preparadiño, claro, non é só comer. Preparados, entonces este ano vimos máis preparados. De onde veñen vostedes? De Melide. De Melide. Claro. E veñen aquí a propósito a Moraña a De comer o Melide, carneiro. Cerne de Galicia, dos Sí, melindres señor. de Melide. Sí, señor. Melide sí, ten señor. un atractivo, Veña, pois que non se melindres de Melide. Non imos a esperar máis. O de Melide que empeza a cortar, veña, vamos. Pois vimos aquí un grupo, unha peña de baile que temos e vimos aquí a pois a pasalo ben, a comer, aparte de comer, a pasalo ben. Hombre, eso por supuesto, non podemos marchar daqui sin botar antes unha pezas. E ti me dis que xa está cortadiño e listo para comer, non é? Home, claro, ahora está fenomenal. De onde vintes vos? Nós somos dunha zona de Vilaboa. Vilaboa ali en Pontevedra. En Pontevedra, sí, En señor. Pontevedra. Pero claro, en Vilaboa hai que vir aquí, non? A Moraña a probar o carneiro de calidad, isto... Claro. Home, claro. É impagable. Isto é unha fenomenal. Mira, Nos aquí... digoche unha cousa. Isto é unha mina. Estou falando contigo, pero a vista vais a mo carne. Hincamos yo dentro os dous. Vamos, Veña, va. Unha, dúas e tres. Fenomenal, fenomenal. Onde? Onde? Espera, mira, Espera, que vai a cachelo, o cachelo. Cuidado co cuchillo, No, que xe dou a despaciño, Aí está. Deixo este tarefado, Aquí é moito traballar. Puxeron a ti, non hai outro que corte o... Por ali abaixo, por ali abaixo. Por alá abaixo tamén hai, Sí, non? sí, por ali abaixo Hai que hai. darlle de comer a todos e hai que... Home, hai que emplearse a fondo. O que non lle guste isto ten que pringar. Ten que... a ti non che gusta o carneiro? Non quero carneiro, non. Pois mira, ves, como non lle gusta, puxeron a cortar, fixeron moi ben. Así me gusta. Fixeron moi ben na mesa. Eso que vos mismo. aproveite. Moitas Vale, gracias. graciñas. Mira,
Mira, colla ahora como se fora machete aí. Enseño ya a cámara, mira. Isto é unha delicia. Riquísimo, buenísimo. Isto. Buenísimo. Hai que vir aquí a probar a Moraña, non é? Hombre, vimos todos los años. Sí. Sí, ¿De somos un dónde? grupo de baile de Pontevedra. Ajá, mira. Somos que ben. 40. 40 personas. Sí. Vimos a bailar después, si vienes más tarde, vamos a bailar. A bailar, a cantar. Mira. Bailonas, Teiros. Sí. Quen o que corta? A ver, quen o que corta aquí? Eres ti? Eu son Eres o ti? corta, Como xa é o te chamas habitual. ti? Como Eu te chámome chamas? Óscar. A ti gusta o carreiro, Óscar? Home, claro. Pero mira, non vas a estar ti solo cortando, Todos Aquí, os anos que toca. que vayan Toca a min rotando. todos os anos. Mira, ya está volto un momento, Óscar, para que nos vexan a casa. De onde vestí? A ver, contame. Eu veño do Xardín do Posío, de Ourense. De Ourense. Hai que vir aquí a probar o carreiro, non é? Todos os anos. Levamos 9, o ano que ven 10º aniversario para nós O aquí. 10º. Eu ainda non empecé a comer. Ainda non. Tócame traballar. Acabo o carreiro. Acabo, veña, xa non lle queda veña. nada. Son os espetados, Espetados, non? Sí. justo. Cantos sodes? Somos 300, aquí estamos 4 mesas, porque, bueno, hai xente que xa sabes que lle costa levantarse e todo iso. Sí, porque onte foi unha noite moi longa, non? Sí, O noite e o día, moi longa, sí. E Moi vos longa. estades aquí como poidades, non? Bueno, sacamos forzas de non hai, Sí, non? é toda adrenalina, isto é dormir 4 horas e Pero veña. dis que o carneiro que ten unha proteína especial, non? Reviva a xente. Realmente é o viño. Ai, pero o viño, vale. O carneiro está moi rico e todo, pero sin Pero viño mira, facemos unha cosa, xuntamos o carneiro e o viño e así xa estamos e xa bien, está. E a noite seguimos bailando e todo. E a tarde. E a tarde a tamén. noite, claro. Sí, señor. Claro. Seguimos cos espetados, Iván, que Buenas pasa, tardes, home? que tal, Jacobo, como estás? De festa, non? Hombre, claro que non estamos me aquí. vas a traballar. O primeiro benvidos a Moraña, Hombre, estades na mellor terra do mundo. Xa levamos uns minutiños co benvido a Moraña. Bueno, pois repetímolo logo. Que tal? Gusta Moi vos? ben. Probache o carneiro? Non o probín todavía. Queres? Probámoslo ali nunha mesa. O que pasa que estou vendo que ti solo tes o carneiro. Onde está o viño, a pataca? Bueno, aquí está o meu vaso, estamos Ajá. aquí un pouco desperdigados porque como somos 4 mesas, somos aquí a peña espetados, como non pode ser de outra maneira. Pois estamos cada un manga por hombro e a verdade é que xa non sabemos moi ben onde Os temos o espetados- viño, as cousas, compartimos todo, hombre, non hai problema. Hombre. Non solo van a comer, van a bailar, a cantar toda a tarde Home, o que veña. claro, sí, despois haberá que bailar cacharanga, haberá que botar unhas peciñas aí. Un de señores, un de aquí, hai que vir aquí a Moraña a tomar o carneiro. Sí, señor. Creo que xa vai sendo hora de que, bueno, taben probar o carneiro cas peñas e ca xente, pero de que nos sentemos, non é Ramón, e de que probemos o carneiro como é debido. Así que rematamos a festa dende Moraña e vostedes xa saben que se queren que vayamos a gravar a súa festa, só teñen que chamar o número de teléfono que aparece en pantalla, 986-710-741, ou se o prefiren envían un correo electrónico ao enderezo de festanfesta@canalriasbaixas.com. E nós vémonos na seguinte festa pa semana, que sexan moi felices. Ata logo, festeiros. Programa ofrecido por... Hombre, non era sin tempo. Pasade. Ya verán que artista do de Rías Baixas. Pillástesme de sorpresa facendo uns selfies para os meus folloguers. E mirados de Rías Baixas, que cociña me puxeron. Ábrete, mi amor. E mirade que baño me puxeron. Rías Baixas cambiou a vida e o grifo por unha mangueira. Trae para cá.
Esta, mi amor. Esta non, a outra. Arriba. Que en Driver estamos tan seguros de nuestros puntos de control y capacidad de trabajo que hemos decidido someternos a una prueba de confianza ciega. Y es que en Driver nos tomamos muy en serio el mantenimiento de tu vehículo con los sistemas de control más avanzados del mercado. Driver, somos exigentes porque tu seguridad lo merece. Para que alcanzar tus metas sea más sencillo, Deporte Rodas se mueve contigo. Ven a descubrir nuestro catálogo y lo último en bicicletas eléctricas. Ya seas un profesional, amateur o la señora Lola. Sácate de diante, rapaz. Habráse visto. Seas el ciclista que seas, Deporte Rodas está contigo. Déjate asesorar en tu próxima compra y ven a visitarnos en Avenida de Cambados La García. Deporte Rodas. Conquista tus metas, sean las que sean.